ano pasado. Saúdos de novo. Disculpas de novo por este paseo inesperado e desesperado, vale? Foi un problema de cambios de última hora nas salas que nos, bueno, na sala onde estaba previsto facer esta hora non tiñan as ferramentas necesarias para que pudera Miriam desenvolver a súa presentación. Mirade, moi brevemente, direivos eso, ao colexo hai, coñecedes as Rías Baixas, igual máis de un e de dous vides de por ali, non? Vexo algunha cara coñecida, Pois, cando a ría de Pontevedra se abre así hacia o Atlántico, empeza a haber unhas praias por ali que son moi dignas de ver e de visitar. Se non as coñecedes, por exemplo, cando empeza o Concello de Bueu, despois de Marín, e que xa se vai abrindo a ría toda hacia o mar, entón aí está a parroquia de Cela, non? E subindo hacia a esquerda por unha zona así que vai subindo bastante empinada, hai un cole que se chama o cole da Torre de Cela, non? O cole de Torre Cela, non? Un cole pequeno que ten unhas vistazas ali e unha situación espectacular. Un clima, un microclima, ali se fai, sabedes, kibis, limóns, bueno. Entón, quero dicir, esta persona que ven falar con vos agora, que é a directora deste cole, a sorte de ser a directora deste cole, tamén llega a sorte de que se xa Miriam a directora, porque levan, bueno, a ver, sempre se traballou moi ben nese cole, non? É un cole, non, en serio, ten unha tradición de traballar moi ben, un cole que dá moito gusto ir ali desde hai moito tempo, pero estes últimos anos, o tipo de Miriam, que está agora, teñen desenvolvido un proxecto de biblioteca impresionante, vale? Impresionante, que cambiou moito a fisonomía do propio edificio e da maneira de facer. Teñen un proxecto, bueno, el conxunto de cole que ten moi en conta esa biblioteca como motor, digamos, o centro mesmo neurálxico de todo. Que pasa? Que hoxe vamos falar moi especificamente, non? Pois deste ámbito da biblioteca creativa, que, bueno, unha parte, pero, bueno, penso que un percorrido así xeral para empezar seguro que ides ver, vale? Non quero dicir que o cole de Torrecela sexa mellor, por exemplo, que o de Seixo, que está ali no lado, e que tamén está superguai, está aquí a coordinadora, vale? Ou o de Combarro, o cole de Charceras, ou o magnífico, maravilloso, Galaxi. Non digo eso, vale? Pero veredes que penso que vai ser así unha conversa interesante e bonita, porque ademais é moi bonito o que fan ali, moi fermoso estéticamente tamén. Bueno, Miriam, pois adiante, todos teus, perdona por los atrasos tecnolóxicos, vale? Sigo, deixo vos que sigo por ali. Vale. Bueno, pois, grazas. Entonces, moitísima xente, non esperaba tanta xente. O que di Paco é verdade, eu veño a falarvos dunha experiencia concreta no noso centro. O título desta charla é dinamización de actividades, entón me vou centrar, pois, son actividades máis que en recursos e demais, vale? Eu son unha máis, eu estou aí sentada como vos de fai anos, entón, bueno, penso que moitos de vos poderíades estar aquí contando o que eu vos vou a contar hoxe, entón, gracias. O que quero transmitir é que se pode facer moitas cousas, empezando desde moi pouco, bueno, vamos falando. Se queredes interrumpir e preguntar algo, non hai ningún problema, vale? Bueno, esta viñeta de Liniers, non sei se coñecedes, que mirei fai uns tempos anos aquí nunhas jornadas de bibliotecas, xa non sei cando nin quen a presentou, pero sí que me quedou moi gravada, porque as bibliotecas realmente xa non son isto, verdad? As bibliotecas agora son creativas, son dinámicas, son inclusivas, teñen outros nomes, outros apelidos, verdad? Todos estamos aquí porque queremos camiñar para unha biblioteca creativa, onde os libros non son a única resposta ás moitas preguntas que pode ter o alumnado. Pero claro, como di aí, todavía non teño as preguntas.
Entón, bueno, nós somos responsables un pouco de provocar esas preguntas no noso alumnado e coa nosa biblioteca, cos nosos recursos, dar esas respostas, ¿sí? E que elas mesmos cheguen a esas respostas. Entón, bueno, para contextualizar un pouco as actividades que os vou presentar despois, falarvos un pouco do camiño que seguimos. Empezamos no ano 2009-2010, que entramos no plan B, ou 2010-2011. Empezamos a poñer en marcha a nosa biblioteca, este era o espazo antes da nosa biblioteca, que, bueno, pois xa ten boa pinta. Hai bibliotecas máis parecidas á viñeta de antes aínda, bueno, está. Ao principio estamos moi contentos con ela, nos gustaba, os nenos estaban contentos, nos gustaba, pero bueno, esta sala unha sala de 50 metros cuadrados, nada máis, que ten libros e mesas, nada máis, bueno, un par de ordenadores aí, e pouco máis, pero claro, necesitábamos avanzar, non? Entón, bueno, despois de... Bueno, con esta biblioteca xa empezamos a facer PDIs de centro, cada vez máis completos, íbamos indo a xornadas, formación e demais, e íbamos, bueno, pensando un pouco como podemos mellorar esta biblioteca que xa funcionaba, pero queríamos máis, non? Entón, no ano 2020, fixemos no 2019, comezamos a reforma, e no 2020, ou en febreiro de 2020, sabedes que fecha é esa, verdad? Inauguramos a nosa biblioteca nova, cambiando de sitio, tiramos tabiques e reubicamos a biblioteca noutro espazo completamente distinto. Entón, bueno, agora esta biblioteca ten 140 metros cuadrados, non máis, pero é un espazo distinto, un espazo, bueno, máis dinámico, máis multifuncional, máis cambiante, máis fácil de mover, pois máis adaptado ao que nos queríamos, ao que nos tiñamos como idea de biblioteca creativa, de biblioteca inclusiva. Entón, nos inspiramos un pouco en metodoloxías activas, pensamos que o alumno tiña que ser o protagonista dos espazos, dos recantos que deseñamos, para que o alumno se sinta cómodo, pois, creando aprendizaxes, e que tivera as ferramentas para poder comunicar tamén esas aprendizaxes. Entón, bueno, vos vou explicar así rápido un pouco que son os recantos da nosa biblioteca, que espazos nós quixemos crear dentro desta sala, que son estes 10 que temos aquí, que moitos de vos seguro que tenes nas vosas vídeos. Temos o recanto de robótica e impresión 3D, por eso estamos aquí, podemos os tornavoz, estas impresoras 3D e demais. Temos un recanto de construccións, de bricolaxe, temos unha caixa de luz, temos planos, xogos de presencia, ciencia e tecnoloxía, arte e audiovisuais. Poderían ser outros tipo de costura, bueno, cada un ten que analizar a súa realidade e os intereses do seu alumnado, verdad? Entón, bueno, así rapidamente, o recanto de impresora 3D, tamén temos aí os robots e demais. Temos espazos multifuncionais, este espazo xa non está así agora mesmo na nosa biblia. Temos esta caixa de luz, a construíron 3 papás, porque les dixemos, mira, que miramos isto en internet, fun aquí en un curso e mirei isto, quero unha mesa de luz, e como deseñamos, bueno, con colaboración das familias, pois fixemos esa mesa de luz pois era como, máis, 1,50 metro, me parece que ten, e claro, caben varios nenos, xogan, teñen a súa intimidade aí dentro, e se crean dinámicas moi chulas aí dentro. Temos espazo de construccións, o típico espazo de Lego, pero tamén temos outro tipo de construccións. Aí nunha das paredes da caixa de luz, tenes que temos un plan, non sei se coñecedes, de facer xeometría con gomas, e, bueno, os nenos aí tamén construen. Como decía, os típicos legos, e tamén temos construccións pois un pouco inspiradas na metodoloxía da Reggio Emilia, que, bueno, as construccións son efímeras ou non, poden quedar. Nos non lles dicimos que teñen que recoller esta maravilla que hai aquí,
E que, claro, un traballo que fixeron eles, sei por que teño que desfacer eso, que é precioso, pois veño eu despois e coloco algo máis e queda mellor aínda, non? Entón, bueno, esa é a dinámica que se crea nese espacio que lles encanta. Aí temos de todo, o sea, pezas de madeira que sobraron de unha mesa que se fixo ou pezas compradas especificamente porque nos gustan, os plásticos que veñen nos embalaxes dos ordenadores, tubos de papel que me rematou, bueno, de todo. E tamén, bueno, isto é o interior da caixa de luz. Os planos que os dicía antes. Isto tamén forma parte do recanto este de construcción, se les poñen aí cousas de botella, cortes de botella que guardei, chapas, parafusos, tuercas, llaves salen, imanes, de todo eles, se poñen aí e construen cousas impresionantes, tuberías, rectas con codos que encaixen, que non encaixan, con todo ese material que parece que é un pouco o que sobra, pezas de muebles de Ikea, das montaxes e todo eso, o metemos aí. E eles construen as cousas alucinantes, eles encanta, verdad que eles encanta. Bueno, xogos, a zona de xogos, unha zona para os plásticos, un mueble con material para que eles vayan facendo, deixen aí a súa obra, se queren, para decorar. O recanto de ciencia, tenemos, bueno, pues microscopios, balanzas, pues tecnoloxía, tablets, ordenadores, a robótica está neste recanto. Audiovisuais, temos unha pantalla croma na biblioteca, e que non temos dentro da biblioteca de radio, que temos noutra sala, e a Javier, que nos facilitou esta. E si que forma parte da biblioteca, sempre temos relacionada coa biblioteca, pero non está dentro da biblioteca. E, bueno, transformamos ese espazo. É unha frase que me gusta moito, porque é que sempre acabamos sendo transformados polo espazo que transformamos. Nos transformamos o espacio, inmediatamente o espazo pide que eu traballo de outra forma, non? Entón, bueno, a biblioteca, como dicimos sempre, foi a que impulsou un cambio máis profundo no cole, un cambio metodolóxico no cole, non solamente na biblioteca, no ámbito desas salas, sino que botarse un pouco a toda a metodoloxía de centro. E nos, bueno, por explicarvos así moi por encima, seguro que xa conocedes esta forma de traballar, cambiamos ao noso sistema e temos agora mesmo 3 franxas horarias, unha franxa de editoría, unha franxa de especialidades, como en todas as partes, despois unha franxa de contextos de aprendizaxe, onde traballamos pues, en 4 contextos, humanístico, matemático, científico e lingüístico, a través de actividades máis vivenciais, máis próximas ao alumnado, máis motivadoras, que os nenos construen as súas aprendizaxes de forma máis vivencial e, polo tanto, máis duradeira nas súas memorias, non? Entón, bueno, a biblioteca é fundamental para todo isto, completamente fundamental, se usa todo o tempo, non hai horario de biblioteca, ti toca aquí te toca allí, bueno, agora coa pandemia sí, pero a biblioteca é o centro de recursos, e tamén o centro de traballo, vale? As aulas tamén, pero a biblioteca, os patios, os exteriores, todo forma parte do sistema. Vale, entón, o proxecto, ata aquí un pouco o contexto, non? Os proxectos que levamos traballando, os PDIs que levamos traballando desde hai moitos anos, abarcan todo o que as actividades que se fan no cole, ¿sí? Todo está salpicado polo tema que nos eliximos en claustro a principio do curso. Bueno, normalmente ao final do curso anterior, para comenzar en setembro con un proxecto xa pensado. Lo decidimos en claustro e vamos pensando e diseñando un pouco
como queremos enfocalo, no mes de setembro e outubro, empezamos, non? Este proxecto, pois, o curso pasado, que é o que me pediron que vos contase, en as asesorías, o tema era o superarte. Bueno, era un pouco como un xogo de palabras, non? Relacionando a situación emocional derivada da pandemia que acabamos de vivir, o encerro dos nenos que acabamos de vivir, e queríamos que foi un pouco alegre, non? Entón, por eso queríamos relacionarlo coa arte. E, bueno, por eso ese xogo de palabras de superar. E aquí, bueno, o que vos dicía, traballamos este proxecto en todos os ámbitos. Nas conmemoracións, superarte. Nos traballos de aula, sempre, pois, onde podo sacar superarte. Nos contextos de aprendizaxe tamén, porque traballamos con currículum puro e duro, pero sempre buscando un pouco como enlazarlo todo, ¿no? Que quede todo relacionado. E, bueno, aquí empezan un pouco as actividades. Vou contar así separado. Por unha parte, pois, algúns exemplos de actividades relacionadas coas conmemoracións, que todos sabedes. Por outra parte, algún traballo de aula que se fixo. Por último, algún traballo nos contextos relacionado todo co proxecto superar. Necesita un pouco de agua, non? Mucha bastante. No, bueno. Vale. Vale, bueno. Novembro, mes da ciencia en galego nas bibliotecas, unha colaboración que traballamos todos, seguro, pois vamos a relacionar coa arte, non? Entón, o profesorado pois, se pon a pensar, prepara un dossier de experimentos relacionados coa arte. Que ten que facer o alumnado? Entón, todo, os saberes, vivencian un método científico, preparan materiais, pois hai diferentes tipos de lectura, porque lemos diferentes códigos, tipologías textuais relacionadas cos experimentos. E despois sempre hai unha fase de comunicación, todas as actividades que se fan, non? Entón, os profes pensamos que temos aquí, pois, isto é feito polos profes. Todo isto, os enlaces a exposición vai quedar a vosa disposición, me parece, non carga, pero aí tedes, bueno. Son unha serie de un dossier de experimentos relacionados coa arte. Pois, dados efímeros con leite, estrelas con pauciños, lámparas de lava, bueno, entón, bueno, os alumnos realizan os experimentos no âmbito da Biblia, e os maiores tamén, para comunicar e aprender, tamén, estos son traballos deles, bueno, vale. A ver, despois. Traballos que fan eles, para presentar os compañeiros. E despois, bueno, sempre facemos unha 10 minutos, me parece. Genial. Bueno. Que lles leva tempo, non? Eu creo que podes abrir paciencia. É que nos pasa todo o tempo. Preparamos un vídeo, resumen, para que aí están os pequenos facendo os experimentos. Aí está. Estamos no mes de novembro e vamos a facer un experimento. Imos a botar o noso nome en agua e vamos a facer máis que vai a ter cores.
así ata sexto. Todos, a medida que vaya avanzando o vídeo, pues son os nenos os que van explicando as fases dos experimentos. Un vídeo que dura 20 minutos non vamos a mirar, pero bueno. Eles teñen que comunicar, eles teñen que explicar como se fai todo o experimento, que estiveron traballando varios días en clase preparándose para facelo e despois gravalo e contalo. Outra actividade relacionada coas conmemoracións sería, bueno, o ano pasado montamos un museo da paz. A biblioteca se convertiu en un museo e os profes decidimos un pouco que obras queríamos traballar, traballamos grafiti, traballamos pintura, traballamos audiovisual, traballamos música, traballamos escultura, e nos repartimos un pouco, pois eu, tal, eu, cual, tal. E nada, os traballamos na aula. Investigamos sobre a obra que nos toca, elaboramos o produto, calculamos o proceso, reparto de tarefas, se teño que facer un guión, que materiales necesito e demais. E despois, colocamos no museo e facemos unha visita guiada o Día da Paz. Cada grupo pois vai ao museo e disfruta do museo. Eu só fixen unha parte, pero quero ver o que fixeron todos, non? E nos enseñamos. Os nenos de quinto, gravaron, decidiron facer un vídeo musical e colleron a canción de John Lennon, de Imagine, e gravaron un vídeo musical. Entón, ese vídeo estaba dentro do museo tamén, na proxección, cando dentro do museo, estaba sonando en bucle Imagine e os nenos de sexto estaban aí co seu videoclip. Entón, bueno, e a parte do videoclip, as viñas, estamos aquí o traballo de primeiro e segundo, que é a nena co logo de Banksy. O Guernica, en modo puzzle, que fixeron nenos de terceiro. Ese que
atoparon, nese momento estaba moi de moda a serie La Casa de Papel e atoparon que dentro da Casa de Papel esa canción que tanto sona Bella Ciao era unha canción pola paz, o sea, era unha canción antifascista, era un himno antifascista na Segunda Guerra Mundial en Italia. Entón, investigaron eso, o que significaba o que decía o muro, ese que están escribindo, está inspirado en el Muro de la Paz que está en París, preto da Torre Eiffel. Hai un muro de metacrilato onde está escrita a palabra paz en 35 idiomas. Pois nós fixemos tamén ese muro na nosa Biblia e escribimos a palabra paz en todos os idiomas que puidemos. Están aí todos escribindo bueno, este sería outra actividade relacionada con conmemoracións, o Día de Rosalía, que todos tamén celebramos sempre, pois relacionado coa paz, pois me monto un audiovisual chulo, con música, no croma, as nenas de quinto e sexto, que les gusta bailar, estar así, publicando as súas cousas en redes. Nada, un pequeno... para todo, ¿no? O Chatterpix, pues collemos as tablets, facemos a... non sei se coñecedes os Chatterpix, sí, pues pasamos. Os maiores tamén fixeron os Word Art, unha aplicación en línea que é moi chula tamén, fixeron eles, imprimimos e decoramos tamén coas palabras de Rosalía. O ano pasado tamén relacionamos o 8 de marzo coa Semana de Prensa, porque non nos dá para cosas boas. Que fixemos? Creamos noticias de prensa, de radio e televisión sobre mulleres galegas artistas que non eran moi coñecidas. Elegimos porque as mulleres artistas non son coñecidas, a Xulia Minguillón e a Maruja Mayo, que ten así bastante conexión con eu tamén. Entón, os medianos, de terceiro e de cuarto, fixeron noticias en prensa, investigan, elaboran unha noticia sobre Maruja Mayo, eles a imprimen e a publican. Os máis maiores fixeron un programa de televisión que é un documental, bueno, completísimo, sobre Xulia Minguillón, que vamos, que curraron aí moitísimo, ten moita información e a comunican a través dun pequeno programa de televisión. Nada. No ano 1906, en Galicia, na provincia de Lugo. No ano 1906, Contame a biografía, a pintar caricaturas e postais. Despois da súa familia volveura a vivir a Valladolid. Comenzou a pintar estampas, cascales e logo a familia por postais. En é moi interesante todo o que contan, pero non nos dá tempo a ver os dedos. Tamén, bueno, prensa escrita, televisión e, por suposto, radio. Aquí, el mejor... Investigamos sobre Maruja Mayo, primeiro e segundo, o que investigamos o gravar, esto sempre, o nombro aquí, pero que tamén é sempre. Sempre vamos á radio a gravar e despois vamos á radio a contar que fixemos. Entroido, vamos á radio a contar que fixemos. Temos aí un e-books que non cabe nada máis xa.
Entón, bueno, aquí eles traballaron a Maruja Mayo a súa obra, relacionámola coas mates naquel momento, porque unha pintora surrealista tamén, e tiña moito de xeometría, relacionamos e todo o que aprendimos, gravamos. E aí temos o podcast de Maruja Mayo para todos os que querían escoltalo. Outra conmemoración, creo que a última conmemoración que me vou contar, fixemos un documental que isto levou meses de preparación, os maiores de quinto e sexto, sí, maiores, que se titulou Eu, Terra de Artistas, un largometraje, porque dura 1 hora e non sei canto. Sí, entrevistamos claro, empezamos a investigar que artistas temos na nosa contorna, no noso pobo, e resulta que hai moitísimos. Intentamos pensar en todas as artes, non? Temos pintores, temos a Barreiro, un home que ten cadros en Italia, en el Vaticano. Ten cadros no Vaticano, é dicir, é un home super importante, pois vamos a falar con él. Temos a Luis David Lavichero, que todos coñecedes. Temos, pois, en Bueu se fai un festival de cine, o FIC, de Bueu. Pois vamos a falar con xente que organiza, como é todo o cine e tal. Bueno, temos músicos, os que organizan os Rías, vamos a entrevistaros. Entón, un pouco tocando todas as artes, resulta que temos para todo. Pasamos meses traballando a entrevista, traballando, pois, investigando sobre estas persoas, falando con elas, veñen ao cole, gravamos as entrevistas en audio, en vídeo, en todos os formatos, e despois montamos o noso documental. O presentamos porque nos parecía super importante ese traballo que se fixo, a medida que se iba facendo, iba crecendo, e un pouco o máis gordo que fixemos o curso pasado, claro. Un material que nos parecía de interés cultural, e dixemos, por que non o presentamos a toda a comunidade? Echamos as autoridades, bueno, pues, o Concello, o alcalde, o xefe territorial, o señor inspector, as familias, os nenos, e como non se podía facer de verdade presencial como se facían as cousas antes, bueno, pues facemos unha videochamada con todo o mundo. Bibliotecas escolares, CFR, todo o mundo. E os nenos desde as clases tamén estaban aí conectados na presentación, co alcalde, co inspector, co César, o xefe territorial, con todo o mundo. E os artistas, claro. Nesa reunión que fixemos, pois os artistas nos contaron eles un pouco como se sentiron nesas entrevistas, se lles gustou participar, se non, e presentamos como un pequeno un teaser, un trailer, non? Dese largometraje que despois se ia presentar o Día das Artes Galegas, que foi o día que se publicou o trailer e que se puxo pues, a disposición de calquera que queira ver. Este sería un teaser, o resumen que presentamos nesa reunión. Tamén hai traballo de pensar que sitios importantes hai na vila, que quero mostrar, as imaxes que hai. Pois a Illa de Ons, o mirador de non sei que, o Miño de non sei onde, e traballo tamén de patrimonio. De geografía, un traballo un resumen, pero eso completo que pode chegar a ser. Museos, que museos temos na vila, que lugares de interés.
Reconocimiento de superartista para Luis Davila. Por la participación documental, Vuelvo a ser artistas. Operir Torres de un aplauso. Algo que todavía no nos hacemos todos. Así que cada uno le busca lo que mejor se le dé para hacer todo, pero si me tengo que decantar por una cosa, por la reina. La presentación que teníamos este día. Vale, pois ata aquí as conmemoracións, algunhas, vale, porque hemos contado todo que non nos dá tempo. Traballos de aula, tamén relacionados con o proxecto artístico. Bueno, resulta que era o bicentenario do Museo do Prado. Pois en infantil facemos unha representación dos cadros de algúns cadros que hai no Museo do Prado. Veis que todo está utilizando recursos da biblioteca. Sempre, en realidad, a maioría das actividades están feitas na biblioteca in situ. Vale. Cadros do Museo do Prado, como já sei, cadros do Museo do Prado, os nenos representando esas cadros, vale? Cos vestimentas e os objetos que teñen esas cadros están representando despois, por exemplo, 4 anos, traballamos Kandinsky para traballar as matemáticas, da Monteseu, ou traballar con este tipo de arte porque é geometría pura, entón podemos traballar todo o currículo infantil prácticamente, con tamaños, formas, geometría, conteos, clasificacións, teoría de conxuntos, é dicir, unha experiencia moi rica. Os nenos de 5 anos salen ao patio e un día levan carbón, café, especias, se ponen aí a facer unha auga atrapalhadas. E resulta que isto pinta, profe, ¿no? E se descubren eles e a profe de repente se lle encende a luz. Arte rupestre. Pois hai que aproveitar tamén as ideas que salen deles. Pois pintarles ese muro, sabes? Entón, bueno, pois isto deu pé de algo que non estaba planeado, sacas unha aplicación dentro do proxecto, o sea, que é increíble, hai que contar con esas cousas que salen deles.
E, bueno, aí están, despois exploraron máis, a mermelada, de todo. Saliu aí. E arte no exterior, arte rupestre. O mesmo, xeometría, cubismo, xeometría, matemáticas, simetrías, arte, matemáticas, é que está super relacionado. Outro traballo de aulas, en terceiro e cuarto. Poñemos cadros, seleccionamos os profes, cadros que nos inspiramos así un pouco de algo, alguna emoción. En febreiro traballamos sempre o mesmas emocións, de diferentes formas, este ano a través da arte. Escollimos cadros e eles teñen que contar cales eran as súas impresións, as súas emocións, as súas inquedanzas, as súas preguntas, as súas conclusións. Investigamos sobre eses cadros e despois os reproducimos. Unha reflexión, lectura visual, interpretación, un montón de linguaxes que estamos traballando aí. Resulta que tamén nos enteramos de que en Bueu hai unha marchante de arte, historiadora de arte, que traballa en galerías de arte, pois hai que entrevistala. Foi unha pasada o que lles contou Elena Vangueses, o que lles contou os nenos. Preparou unha charla desgraciadamente virtual sobre, a titulou Onde están elas? A muller na historia da arte. E fiz un percorrido pola historia da arte super dinámico, traballando a figura das mulleres, porque era marzo, vamos a traballar isto tamén. Foi super inspirador, sobre todo para as nenas. A forma de transmitir, de vivir a arte, porque lle gusta, unha persona que se dedica a arte, para eles foi moi chamativo. Tamén en sexto, outra idea de aula, dixeron, pois nós vamos a centrar agora na literatura, que vamos a entrevistar a escritoras que lemos nós, porque lemos el de Alicia Costas, lemos a Fina Casal de Rei, son personas super cercanas, hai que aproveitalo. Entón, bueno, escribironlle cartas a Fina Casal de Rei, a Alicia Costas, a Miriam Ferradas e a Ana Alfaro. Investigaron sobre a profesión das escritoras, cantas escritoras hai moitas, hai poucas, coñecemos máis escritores que escritoras, e todo non foi no mes de marzo, para o mes de marzo. Bueno, resulta que eles pensaron preguntas para coñecer a profesión dos escritores, mandaron as cartas e claro, bueno, e evidentemente todas contestaron con vídeos, con cartas, con, bueno, super generosas todas. A verdad que foi unha experiencia moi chula, porque xa nos estaban marteando coas escritoras que eles están lendo e foi unha cousa moi cercana. Unha pena outra vez que non puderan, bueno, facer algo presencial, ¿no? Pero, bueno, tamén estamos traballando outro tipo de linguaxes. Bueno, ese sería traballos de aula, sempre traballos de aula. Na parte de contextos de aprendizaxe, nos que traballamos o currículum de matemáticas, de linguas, de ciencias naturales e de ciencias sociais, tamén utilizamos o tema da arte para seguir dando unha coherencia a todo o proxecto, non? Entón, no contexto científico que estamos traballando, os fenómenos da luz, da refracción, da dispersión da luz e demais, como podemos facer? Pois, que arte nos sai de aí? Pois fotografía, pois eso, con as saltarías tamén fan as súas creacións, eles investigan, van polo patio, van polas clases, buscan o sol, eles van libremente polo cole, e lles salen cosas chulísimas, bueno, as ferramentas que lle damos os profes, e que lles facilitamos, claro, pero van eles por libre, e crean unhas cousas que mellor se estás ti aí así, non salen, non? E eles vão investigando, explorando, e queda unha exposición moi bonita. Son fotografías deles. No sunshine, he's gone. It's not warm when he's away. Ain't no sunshine when he's gone, and he's always
wonder this time where he's gone. Wonder how máis. Cromatografía. Pois vamos a buscar unha aplicación relacionada coa arte, pois estamos traballando o tema das texturas, das mezcluras, da separación de, bueno, pois unha aplicación que como un proceso de modelo científico, vamos a crear nosas camisetas, primeiro practicamos en filtros de café, resulta que a tinta non é un líquido puro, nin a sustancia pura, sino que bota alcohol e se separan, ¿no? As cores e todo. Entón, pois nada, crearon así, primeiro probamos eso, aí vedes que están, hai un filtro de café na mesa, primeiro probaron un filtro de café, funcionaba, vamos a probar en tela, bueno, estamos practicando e aplicando unha teoría que non entendería se era un libro nada máis. E creáramos unhas camisetas. No contexto matemático, pues vamos a traballar as monedas que están tamén no currículo, no sistema monetario e pues aquí os nenos de terceiro están na Biblia facendo unha subasta de arte. Teñen os seus cadros que lle dá a profe e eles uns cartos que teñen e teñen que comprar na subasta, o seu manto e todo. Teño que calcular, teño que ver cantos cartos tengo, traballando as matemáticas de forma moi práctica e profunda, porque teño que evidenciar, teño que estimar, teño que calcular, teño que ter unha estrategia. Entón, bueno, aí está practicando un montón de cousas. E despois tamén outra actividade que se fixo, coa secuencia de Fibonacci, que se fixo moita gracia, son un patrón numérico que se atopa na natureza de forma sistemática, non? Que a suma de los dos números anteriores, que son una frecuencia 1, 2, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Bueno, una secuencia que alguien estudió, resulta que un patrón que existe en la naturaleza. Pues voy a crear arte como este patrón, ¿no? Entonces tengo que recortar círculos que teníamos radio y seguir la secuencia Fibonacci. No se va a olvidar nunca la secuencia Fibonacci. Como yo ¿qué voy a decir? Que todas estas cosas, ¿para qué sirven? Son muy bonitas y son tal, pero sirven para algo máis que hacer unha foto e que eso non se pasen ben. É algo que realmente fai que nunca se olviden de que están aprendendo. No contexto humanístico, eso estamos rematando, pues traballamos en los temas de historia, cultura, celta, petróglifos e demais, pues os facemos. Tamén nos temas de historia temos que traballar os inventos porque son un hito importante no avance da humanidade e demais, pois nós vamos a facer en grupo, vamos a inventar, deseñar na impresora 3D e imprimir o noso invento, non? Estes, por exemplo, están aquí inventando unha máquina que cura o coronavirus. Non había vacuna naquela. Entón, bueno, están aí moi entregados a causa. E por último, no contexto lingüístico, os dos exemplos, os nenos de quinto crearon libro historias, que non sei se coñecedes. Como se fan, pero a verdad que a vida de chulo. Esta creo que historia es un libro para no quería mucho porque no he llamado Filiberto. Pero un llamado superhéroes contra Blanco. Claro, la superhéroe significa Con as portadas dos libros se van creando Esta historia era un planeta Terra. Filiberto usou os seus sentidos pensando por que debíamos reciclar e botou unha ollada asomándose ao medio da Terra. Xuntos decidiron cuidar o planeta. bueno, isto por parellas, cada parella foi facendo o seu libro de historia. A noite do final. Y bueno, aquí tenemos a Gioconda, por supuesto, como icono artístico fundamental, pero a Gioconda plurilingüe, como noso cole, que as frases en galego as traduce ao inglés, e pues esto é... If it rains, it rains.
chegar a ser, pois, arriba al final. E así, un montón de frases típicas en galego, pois traducimos así. A Yokota é un pouco plurilingüe, tamén. Y bueno, estos son los ejemplos que gustaría bueno, en realidad, o que quero transmitir é que todos podemos facer un montón de cousas no cole, en la que nos pete a cabeza, non me dá tempo, el currículum, non sei que tal. Bueno, temos unha biblioteca seguro con un montón de recursos que hai que explotar para todos os ámbitos, non para un momento específico do horario lectivo, sino que, bueno, que sexa algo que é algo que se pode usar en todos os ámbitos do cole. Gracias.